proxectos os que hai instalados. Non todos son novas empresas, porque unha parte moi importante, creo que en torno ao 60% así, son empresas da comarca que o que fan é desenvolver procesos de crecimento, non? Prácticamente todas as empresas que están instaladas nos polígonos industriais de Fene, de Narón ou de As Pontes, ou outros novos como de Cedeira, que por exemplo este ano se instalan 4, pois todas teñen axudas deste plan. A veces a xente cree ou pode pensar que unha vez que se poñen os polígonos as empresas empezan a instalarse porque sí. Bueno, se non fora polo plan Ferrol, desde logo o ritmo de implantación de proxectos industriales sería moito menor. A empresa, o almacén de Lidl, bueno, todas estas que hai instaladas recibiron o seu día axudas do plan Ferrol. Bueno, hablaba usted antes de que una de las empresas que va a recibir mayor cuantía es esa que se va a poner en marcha finalmente en el polígono de Cedeira, una empresa dedicada a artes gráficas. No, en Somozas. En Somozas, pero hay muchos proyectos más. ¿Cuál destacaría? Porque hay empresas, es decir, privados, que ponen en marcha este tipo de iniciativas, pero también los concellos pueden solicitar, pues, por ejemplo, para mejorar viales, como puede ser en el caso de Fene y Cabanas, ¿no? Sí, Fene y Cabanas tenía un proxecto pequeno para mellorar os accesos ao polígono industrial. O Concello de Cedeira vai a poñer en marcha un viveiro de empresas no novo polígono da Trave, onde tamén se van a instalar outras 4 empresas que reciben este ano axudas do plan Ferrol. E, bueno, esos son... a mí me gustaría destacar como máis grande quizás ese, pero hai outros proxectos moi interesantes, non? Por exemplo, un dos proxectos que vai para Cedeira pois é unha empresa do sector eólico, pero que vai a desarrollar un eólico horizontal, non? Que é un modelo distinto, totalmente novedoso. Ou outra, por exemplo, unha empresa que xa está instalada en As Pontes e que vai a ampliarse, por decirlo así, pois é unha empresa que se dedica á cría de ratas de laboratorio, non? Quero dicir que, é normal, cando falamos de Ferrol, automáticamente se nos encende así un letreiro que pon sector naval, non? E non todo é sector naval no sector industrial en Ferrolterra. Hai cada vez un tecido empresarial máis diversificado e que xa non depende deste monocultivo, non? Eu creo que esas son as cousas que hai que destacar e potenciar, porque efectivamente é unha das reivindicacións históricas que temos planteado, non? A diversificación. De hecho, 65 millones de euros, 63 aproximadamente se los llevan proyectos empresariales, ¿no? Sí, 63 aproximadamente levan proxectos empresariales. Hai que destacar que as empresas teñen un plazo de un mes para presentar os proxectos, non? E a memoria que teñen que presentar é unha memoria de unhas 30 páxinas ou hasta un máximo de 2 megas por vía telemática. Por lo tanto, os proxectos están feitos con moitísima precisión, con moitísima calidade, pero o nivel de compromiso é moi alto, non? Hai actividades novedosas moi importantes, por exemplo, unha empresa que vai a dedicarse ao sector alimentario, o que lle chaman estos novos produtos de omega 3, este tipo de produtos que para cuidarnos bien, ¿no? Añadidos alimenticios, non? E van a ser un proxecto moi importante, xa procede de anos anteriores, pero este ano tamén vai levar unha axuda importante de uns 6 millóns de euros. E son proxectos, como digo, en sectores novos e con moita potencialidade de futuro, non? Usted estos días afirmaba que el Ministerio de Industria, el Gobierno Central, a través de este ministerio en concreto, bueno, pues apuesta por Ferrol y por su comarca, por la reindustrialización con estas ayudas, y sin embargo parece que la Xunta de Galicia no da el respaldo que ustedes desearían al plan Ferrol. Bueno, como a xente sabe, o Plan Ferrol nace no ano 2005 desde o Ministerio con estas axudas, esta partida específica para Ferrolterra, que, como decía, empezou con 41 millóns de euros, pero logo no ano 2007, cando o presidente Touriño presenta en Ferrol o Plan Ferrol, despois daquele estudio que fixo a Boston Consulting Group, preséntase un plan, que preséntase constitúyese unha comisión de seguimento coa Asociación Impulsora do Plan Ferrol e participación da Xunta de Galicia. O conselleiro de Economía de entonces, Fernández Antonio, asistía ás reunións mensualmente e había un grado de implicación e de seguimento moi cercano, moi potente, moi importante por parte do goberno da Xunta de Touriño, non?
Desde a entrada no goberno de Feijóo, pois a verdade é que as cousas cambiaron sensiblemente, non? Para empezar, tardaron un ano en decir que seguían comprometidos co Plan Ferrol, non? Despois de tardar un ano en decir eso, pois levan xa ano e pico gobernando e a Comisión de Seguimento reuniuse 2 veces. Unha para formalizar a súa existencia, a segunda para que a Asociación Impulsora pudera plantear as súas reivindicacións ou as súas peticións, e están á espera de unha terceira onde a Xunta concrete cal é o seu grado de compromiso. Sobre todo aquele estudio que presentamos no ano 2007, cales son as actuacións onde a Xunta se compromete e cales non. Parece que si nos vamos enterando polos medios de comunicación de algunhas actuacións coas que a Xunta xa non se compromete, concretamente coa conexión Ferrol-San Cibrao, que se retrasou hasta o ano 2017, parece ser, según dice a Xunta, ou, por exemplo, cos proxectos de biomasa, que eran tamén un pilar importante do Plan Ferrol, da parte da Xunta do Plan Ferrol,